Bo día, benvidas todos e todas. Imos dar comezo a este primeiro pleno, neste caso extraordinario, primeiro pleno do mandato. Dar, como xa dixen na Constitución, a benvida especialmente a concelleiras e concelleiros que están hoxe nesta sala por primeira vez. Señor secretario, ten a palabra. Proposta de fixación do régimen de sesións ordinarias do Pleno do Concello. Alguna intervención? Votamos. Votos a favor? Unanimidade. Dar conta de escritos en relación coa construción e nomeamento de voceiros dos grupos municipais. Dar conta a resolución da alcaldía de data 5 de xulio de 2019 sobre a construción de Xunta de Goberno o nomeamento de tendentes de alcalde. Dar conta a resolución da alcaldía de data 8 de xulio de 2019 sobre a creación de áreas de goberno municipal. Dar conta da resolución da alcaldía de 8 de xulio de 2019 sobre o nomeamento dos concelleiros delegados. Dar conta a resolución de data 8 de xulio de 2019 pola que se delega a firma do alcalde na Concellería Delegada de Área Economía, Facenda e Patrimonio, Emprego, Promoción Económica, Recursos Humanos e Turismo dos vistos e praces dos certificados da área de Facenda expedidos pola Secretaría Xeral. Dar conta a resolución de 8 de xulio de 2019 polo que se delega a firma do alcalde na Concellería Delegada de Área Economía, Facenda, Patrimonio, Emprego, Promoción Económica, Recursos Humanos e Turismo dos vistos e praces dos certificados de empadronamiento expedidos pola Secretaría Xeral. Dar conta a resolución de 8 de xulio de 2019 pola que se delegan competencias da alcaldía na Xunta de Goberno Local en materia de urbanismo e dar conta a resolución de 8 de xulio de 2019 polo que se delegan competencias da alcaldía na Xunta de Goberno Local en materia de contratación. Proposta de aprobación de creación de comisións informativas permanentes o seu número, denominación, atribucións e composicións. Disculpe, señor Rivarela. Si solicitaba palabra sobre os dar conta. Ten a palabra, señor Rivarela. Moitas gracias, señor alcalde, compañeiros de corporación, para facer unha valoración sobre os puntos sobre os que no pleno se teñen dado conta neste momento que se corresponden coa configuración da Xunta de Goberno e coa configuración do propio Goberno Municipal da cidade para os próximos anos. Estamos todos aquí, os 25 concelleiros e o alcalde, porque os ferroláns falaron nas urnas o 26 de maio. O 26 de maio no que configuraron que os que estivéramos aquí coa representación que nos otorgaron fixéramos posible a gobernabilidade da cidade. Foron moitas as declaracións que se fixeron antes e despois da propia campaña electoral, que ninguén se plantexaba gobernos en solitario, que habería en Ferrol nos próximos 4 anos un goberno estable e que se pactaría con todas as forzas políticas en base a programas e non en base a bloques ideolóxicos. Dende o noso grupo, o grupo mayoritario da corporación, porque así o quixeron nos ferrolás, pero ben é certo que sin acadar a maioría absoluta que podería darlle a gobernabilidade a cidade, avanzouse o propio 26 de maio no acordo de legislatura. Todavía non se tiñan recontado todos os votos cando 3 forzas políticas avanzaron xa un pacto de investidura. Estoume a referir ao BNG, a Ferrol en Común, que lle daban, digamos que, as opcións de configurar un goberno estable, un goberno de 13 concelleiros, o señor Mato e o Partido Socialista. Despois desa noite electoral e ata incluso o propio día de investidura, todas moi boas intencións por parte do PSOE, de Ferrol en Común e do BNG, algunha declaración de Ferrol en Común, non vamos a dejar solo al PSOE, non sería leal, o del BNG gustaríanos entrar no goberno para corresponsabilizarnos da gobernabilidade da cidade, pero estamos vendo aquí que se dá conta dos decretos de 8 de xullo, no que desgraciadamente para a cidade, creemos que é unha mala noticia para a cidade,
teremos un goberno de 8 concelleiros e 17 concelleiros na oposición. Xa digo que o que, desgraciadamente, nos últimos anos parece normal, dende o noso punto de vista non o é. Non é normal que teñamos 8 concelleiros no goberno, non só é suceder, e 17 concelleiros na oposición. Por iso, señor Mato, como xa lle dixen nalgúnha ocasión, creo que a súa responsabilidade por vostede como alcalde, pero tamén pola cidade, é tratar de reconducir a posibilidade dun goberno de maioría, dun goberno que lle poida dar á cidade a estabilidade necesaria para quitar temas adiante. Transcurriron xa 26 días dende o pleno de investidura, 46 días dende as eleccións, e precisamente como consecuencia dos pactos que non chegaron a nada, non se ten falado todavía sobre os temas importantes da cidade que temos que resolver. E como xa dixen en numerosas ocasións, Ferrol non está preparado para perder ningún só minuto para abordar temas de futuro. Nós, dende este grupo, queremos reiterar a nosa vontade de chegar a acordos pola cidade, de favorecer a gobernabilidade desta cidade, porque esta cidade non se pode seguir entendendo en torno a bloques ideológicos. Tense que entender en clave os problemas que ten a xente, e para iso é necesario un goberno estable, porque Ferrol o necesita. Moitas gracias. Gracias, señor Rui Varela. ¿Alguna intervención máis? Parte de alguén? Seguinte punto, secretario. Proposta de aprobación de creación de comisións informativas permanentes, o seu número, denominación, atribucións e composicións. Sí. ¿Alguén quere tomar a palabra? Únicamente para dicir que cando hai unha proposta estaría ben que o goberno explicara un pouco, que ainda que teñamos na documentación. Sí, señor Suárez, pero cando o goberno considere oportuno, claro. Alguén quere tomar a palabra? Seguinte punto, secretario. Tenemos que votar. No, si nadie toma la palabra, pues entonces vamos a votarlo, ¿no? Temos a votación. Ninguén quixo pediu a palabra, señor Rui Varela. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 5 abstencións. 19 a favor. Vamos a seguir. Toda a orde do día. Proposta de aprobación do número e réxime de dedicacións exclusivas e de asistencias. Señor Reina, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde, concelleiros, concelleiras, bo día a todos, os veciños que nos acompañan. Gustaríanos explicar que o criterio que seguiu o goberno a hora de traer aquí esta proposta foi, como xa dixemos en campaña e despois de campaña, o diálogo. Falamos con todas as forzas políticas con representación neste concello co fin de facilitar a labor de oposición que se ten que realizar nesta corporación. Queremos recordar que o que saia dos vindeiros 4 anos vai a depender da capacidade de interlocución que teñamos entre unhas e outras forzas. En base a estas conversas que tivemos, levamos o criterio da proporcionalidade no reparto de dedicacións para a oposición. Quero recordar e que se teña en conta que este goberno vai a ser, en canto a este reparto de dedicacións, vai a supor unha disminución
no fuste que tiña para as arcas municipais. Se non me fallo o número, esta corporación municipal costará aos ferroláns e ferrolanas máis de 21.000 euros, o sea, menos de 21.000 euros do que viña costando as arcas, non? Nos creemos que a participación e o respeto ao noso sistema democrático vai moi ligado ao que os nosos veciños e veciñas din nas urnas. Polo tanto, a proposta que os distintos membros da oposición temos plantexada dende o goberno intenta seguir a realidade deste concello. A realidade deste concello di que como se viu na sesión de investidura, a esquerda suma 13 votos nesta corporación, e a realidade deste concello é, como todos sabemos, que os 25 concelleiros neste pleno temos que sacar adiante esta cidade. Polo tanto, nos consideramos que é a proposta que se trae ao pleno, que o Grupo Popular ten unha representación ligada ao que lle deron as urnas. Polo tanto, traemos a proposta de que teñan 5 dedicacións parciais. O Grupo de Ferrol en Común e o Bloque Nacionalista Galego teñen 3 e 2 concelleiros respectivamente, e polo tanto tamén traemos, para facilitar esa opción de oposición, o sea, esa acción de oposición, unha dedicación parcial para cada grupo da oposición. E, en resumidas contas, é a proposta que traemos hoxe ao pleno. Deixar claro, como decía ao principio, que esta corporación vai reducir o coste nas arcas municipais, tanto da anterior como da anterior máis. Nada máis que comentar. Gracias, señor Reina. Voceiros, vai intervir, señor Riva. Sí, ten a palabra. Grazas, señor Mato. Bo día a todos e a todas, aos concelleiros e concelleiras que hoxe acaban de chegar aquí por primeira vez, e aos veciños e veciñas que nos acompañan. Eu, antes de entrar no punto de debate, quixera facer 3 consideracións, porque a pesar de que parece que non se ten falado moito neste pleno ao longo do día de hoxe, algunhas cousas se teñen dito. A primeira conclusión que sacamos, creo que estamos diante dun goberno un pouco esteta. Creo que herdeiro dos artistas renacentistas, que considera a proporcionalidade como a base da súa programa político. Eso nos ven a decir que estamos ante un goberno que fundamentalmente se vai a preocupar polas formas e non polo contido. Da mesma maneira que o diálogo lle pasa como aquel anuncio que había: la potencia sin control non sirve de nada. Pois o diálogo pasa igual. El diálogo sin control e sin saber onde se quere chegar non sirve de nada. E a terceira conclusión, que creo que tamén é moi evidente, señor Mato, é que o señor Rei Varela lle acaba de pedir entrar no goberno. Acaba de decir que está disposto a pactar con vostede por asuntos de cidade, e creo que debería vostede estar aberto a incluir o Partido Popular nun goberno de concentración que hoxe ten o seu primeiro punto de inicio nun debate que supostamente é banal, pero que non é tanto. Eu o primeiro que quixera, e creo que despois de 5 horas, ao redor de 5 horas, máis ou menos, encerrados con vostedes nunha habitación para falar sobre este tema, creo que temos a suficiente confianza para que lles faga unha confesión. A min pásame como a aquel protagonista da serie de televisión Expediente X, Fox Mulder. Eu debo ter un cartaz na miña casa que ten o subtítulo de I want to believe. Eu quería crer. Sinceramente, quería crer. Quería crer que había a posibilidade de que esta cidade escollera un camiño diferente. Pero é obvio que o que hoxe está acontecendo aquí
é a primeira traición, xa non os grupos que o investiron para que vostede sexa alcalde desta cidade, o Bloque Nacionalista Galego en concreto, sino os veciños e veciñas que os votaron a vostedes nas últimas eleccións municipais. E creo que isto é obvio e evidente. E como é obvio e evidente, o que hoxe temos que debatir aquí xa non é isto. Isto é unha realidade. O debate de hoxe xa non está en ese punto. A cuestión fundamental de hoxe, a primeira cuestión fundamental é a cambio de que? A cambio de que se produce isto? De privatizacións de servizos públicos? De seguir desenvolvendo un urbanismo basado na especulación? De seguir expoliando recursos dos veciños e das veciñas, impedindo que se poida paralizar o cobro dunha taxa que non ten ningún sentido, ningún argumento para que se poida seguir aplicando como se fai por parte da empresa Emafesa respecto a un sistema de depuración que non ten ningunha xustificación en esta cidade? Saberémolo. Temos 4 anos para saber a cambio de que. Porque neste debate, que, como decía, parece tan banal, podemos extraer 2 conclusións. A primeira, estamos diante dun goberno que é favorable a conservar os privilexios. A conservar os privilexios daquelas organizacións políticas que supostamente, como teñen maioría, teñen dereito a todo, pero non teñen obriga de nada. Isto ven a ser aquelo como de el que reparte se lleva la mejor parte. Pretenden xustificalo con argumentos como a proporcionalidade. Pero a proporcionalidade non é xusta. Non explica ningún argumento de xustiza para que vostedes lle entreguen 5 adicacións ao Partido Popular e que vostedes mesmos se queden con 5. Decía vostede, no tiene lógica que los grupos de la oposición tengan el mismo número de dedicaciones. Pois non ten lógica hoxe. En 2011, para o Partido Popular, tiña toda a lógica do mundo. 3 dedicacións para o conxunto da oposición. 3. De 2011 a 2019 parece que cambiou o mundo. Se a lógica é que estamos aquí para repartirnos a tarta, é obvio, claro que non ten lógica. Vostedes teñen a maioría, máis tarta para ustedes. Se a lógica é que esta é unha organización democrática, plural, donde existen diferentes visións políticas e ideolóxicas, señor Rei Varela, e ideolóxicas, a lógica debería ser que todos e todas deberíamos contar cos mesmos dereitos, coa mesma posibilidade para desenvolver ese traballo. E, por tanto, as adicacións non lles van a supoñer a vostedes ningunha minoración da súa representatividade neste pleno municipal, nin van a implicar que vostedes deixen de ter o mesmo número de votos que teñen hoxe aquí en este pleno. O único que van a implicar é que organizacións políticas que temos limitacións para desenvolver o noso traballo teñamos máis, e aquelas que xa teñen recursos para desenvolver o seu traballo e aplicar a súa política legítima, teñan todavía máis recursos para poder facelo. E esa é unha lógica antidemocrática e que aplica o criterio da imposición pola maioría, porque a maioría, señor Mato, non quere decir que sea xusta. E menos cando se aplica con estes criterios. O segundo, ou a segunda conclusión que podemos sacar deste debate, xa digo, ao longo de máis de 5 horas, cunha especie de... Non sei exactamente que é o que aconteceu naquela situación. Se nos convoca a unha reunión, estamos ali agardando durante media hora, o Partido Socialista e o Partido Popular non aparecen e de repente o Partido Socialista nos ven a decir que temos no noso correo a proposta que vai traer ao pleno municipal. Non, todavía son incapaz de comprender que aconteceu. Decía que a segunda conclusión que podemos sacar deste debate é que estamos ante un pacto de cobardes. Estamos ante a cobardía política. E é a cobardía política moi mala maneira de enfrontar
as decisións que temos que tomar neste pleno municipal e que tanta trascendencia deben ter para esta cidade. Vostedes, o Partido Popular e o Partido Socialista, están de acordo na necesidade de subir os salarios aos políticos e as políticas desta cidade. Dixo vostede públicamente. Son declaracións públicas que vostede ten feito. Non as fixo o Bloque Nacionalista Galego. Obvian a realidade social, a realidade económica e a situación na que esta cidade leva vivindo tantos e tantos anos. Ainda que eso sexa por sensibilidade cos veciños e veciñas de Ferrol, deberían ter en conta que esa é unha decisión errada e que non vai a dignificar en nada a política. E que, por tanto, se aínda así vostedes consideran que ese é o camiño que teñen que recorrer, fágano. Pero non pretendan que as organizacións políticas como o Bloque Nacionalista Galego, que estamos en contra de facelo, avalemos criterios que non compartimos e que ademais penso que son moi perxudiciais para os obxectivos que perseguimos en este pleno municipal. Decía ademais vostedes, señor Mato en concreto, para intentar xustificarse que non se pode comparar a responsabilidade dun concelleiro ou dunha concelleira coa dun auxiliar administrativo. Claro, co dos asesores sí que se pode comparar. Con ese sí que se pode comparar. Como os auxiliares administrativos deben ser semidioses e los privilegiados de la administración pública, pois é obvio que se pode comparar. Claro que sí. O que vostedes son incapaces de entender, e vai sendo hora de que o fagan, é de que unha cousa son os políticos e as políticas e outra cousa son os traballadores e as traballadoras. E que, por tanto, nós, como políticos e políticas, temos unha responsabilidade pública. E as formas importan. E moito. E nós, como políticos e políticas, estamos aquí porque queremos estar. É vontade nosa estar. Ninguén nos obriga, ninguén nos pon a pistola na cabeza para que veñamos aquí a este pleno municipal a opinar públicamente e a tomar decisións de carácter político. E, por tanto, seguir comparando a situación dos políticos e das políticas cos dos traballadores e coas traballadoras non responde a ningún criterio que poida ter un valor obxectivo e interese para esta cidade. A non ser que vostedes se consideren políticos profesionais. E esa é unha decisión que vostedes teñen que tomar. E isto é as conclusións que hoxe podemos sacar deste pleno. Moitas grazas. Gracias, señor Rivas. Señor Suárez, ten a palabra. Pois moi bo día a todos e todas os compañeros e compañeras da corporación, a todas as persoas que acuden a esta sesión plenaria. Antes de entrar na argumentación, en primeiro lugar, que logo se valorará por o señor alcalde, eu quería pedir a retirada deste punto en base ao que consideramos de Ferrol en Común un incumprimento do artigo 75 da Lei de Bases de Réxime Local. Por lo tanto, consideramos que o punto non cumple os mínimos parámetros de legalidade, e leo textualmente: nos acordos plenarios de determinación dos cargos que leven aparellada esta dedicación parcial e das retribucións dos mesmos, deberá conterse o réxime da dedicación mínima necesaria para a percepción de ditas retribucións. É dicir, a proposta que nos trae aquí, que é un folio sinxelo, únicamente di dedicacións parciais 7 concelleiros sen responsabilidade de goberno 21.141,02 euros. En ningún momento se fala de como, cando se vai xustificar, baixo que réxime, e como ten que facerse para cumprir este artigo que acabo de mencionar. Por lo tanto, xa digo, a unha espera de ulterior valoración, pedimos a retirada e adiamento do punto, e agora vou facer a argumentación política, logo se quere, pues, me contesta ao respecto, pero como digo, consideramos... No, me cerraste o micrófono. Ben, eu creo que hoxe é un día triste para a esquerda ferrolana. Creo que as persoas que depositaron a súa confianza en que houvese un goberno
onde 13 concelleiros e concelleiras poderán chegar de común acordo a facer políticas de cidade, hoxe se atopan xa cun desencontro que xira única e exclusivamente a un concepto tan pouco político como é o pleno de organización, que deberá ser fluido, pero que o seu percorrido durante estas semanas fixo deste debate un debate turbio, decepcionante e cheo de mentiras, teño que dicilo. Eu vou ler un fragmento dunha entrevista que lle unha roda de prensa, non sei ben, do 3 de xullo de 2019. Vostede dixo: ahora que empezamos a remontar la crisis, creo que es conveniente, al igual que ha pasado con el resto de funcionarios e traballadores, estudar o posible incremento de salarios con moita moderación. Bueno, en primer lugar, o resto de funcionarios e traballadores non vou ser eu os que represente, pero, dende logo, as súas condicións socioeconómicas non son as mellores nen as ideais. Aclara que todavía non está decidido, pero su planteamiento pasa por unha propuesta de salarios ligada a la estructura funcionarial do Concello, para que sexa unha cuestión equilibrada. Poderíamos falar e debatir moito do que entende vostede por remontar a crise, cando Ferrol é unha cidade, como dixemos onte, dende Ferrol en Común, que ten 3.000 fogares, que moitas dificultades para chegar a fin de mes, segundo o Instituto Galego de Estadística, e creo que esas declaracións, logo da presión mediática inmediata, tanto na rúa como nas redes sociais, levoulle a unha rectificación parcial en xunta de voceiros á espera de obter algún apoio que, dende logo, na bancada da esquerda non ia obter para conseguir sacar adiante a súa proposta. É dicir, vostede, que aludiu varias ocasións a iso, comezou este mandato co seu paso de boi, pero creo que vai polo camiño torcido. Eu creo, sinceramente, que a soberbia e a vanidade son moi malas compañeiras de viaxe para emprender un mandato como alcalde. Ten vostede un reto moi grande para afrontar estes vindeiros 4 anos. Nos sabemos ben o que é gobernar en minoría, unha cidade con enormes retos no laboral, no social, no urbanístico, e agora non imos entrar a valorar os motivos e as causas de por que ten lugar esta minoría. Pero as circunstancias que vive a nosa veciñanza xa non daban pé nin sequera abrir ese melón, e porque se fixera noutras cidades ao longo de todo o Estado, creo que hoxe poderíamos ser exemplares nese sentido e non posicionarnos como temos que posicionarnos respecto á súa proposta inicial, que agora rectifica, pero rectifica dun xeito case peor. Vostede pasou de proclamar un pacto de esquerdas case seguro a xogar a aritmética variable, que é un concepto da neolingua máis propio de partidos como Ciudadanos, e que supón un falso final, como acaba de manifestar o voceiro do Partido Popular, da ideoloxía política. Eu creo que a ideoloxía política é fundamental en todos os aspectos da vida. E, en definitiva, logo da aritmética variable, nunha xunta de voceiros, na última desas reunións pechados nunha habitación, como dixo o voceiro do BNG, logo de ternos cun pouco de falta de respeto institucional, media hora agardando tanto o señor Rivas como a min, chegou a 1 da tarde a dicirnos únicamente: tedes a proposta no correo electrónico. Creo que eso non é amigable nin a procura de acordos entre forzas da esquerda, senón máis ben unha cuestión de trilerismo político, que non comparecera o señor Rei Varela dá pé a pensar nun pacto oscuro cos compañeros e compañeiras do Partido Popular, que, créame, teña por seguro que hoxe, seguramente, con este agasallo de 5 adicacións, o van respaldar e o van apoiar, porque quen vai dicir que non a ese caramelo, pero todo agasallo ten un prezo político. Este apoio mutuo que hoxe se van prestar, dende logo,